O goberno rianxeiro sacou adiante co apoio do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e a abstención do Partido Socialista o proxecto de remodelación do paseo marítimo entre o Castelo da Lúa e a Praia da Torre. Segundo informou o alcalde Julián Bustelo, a actuación ten como finalidade a renovación do firme do paseo marítimo no entorno da fortaleza, a renovación do mobiliario urbano, a rehabilitación da pasarela existente sobre o río Té e a creación dunha zona de ocio infantil a carón da Praia da Torre. Ten unha serie de características polo entorno no que se desenvolve, pois ten ademais a particularidade de pasar prácticamente por encima duns restos arqueolóxicos da envergadura dun castelo, dunha fortaleza, non? Entón, vamos a empezar por esta zona, unha zona que tamén adoece pois, destas deficiencias que antes mencionaba, en a que, ademais, dá inicio unha pasarela, non? Que permite pois, pasar a desembocadura do río cara á Praia da Torre. Por tanto, todos estes elementos foron os que nos animaron a comezar por este punto, atendendo, pois, como comentaba, a cuestións que teñen que ver coa mellora do pavimento, renovación do mobiliario urbano. Pero a actuación levará tamén aparellado unha serie de obras que terán como obxectivo a recuperación do foso defensivo da fortaleza e a creación dunha zona de acceso aos restos do castelo dende o paseo, optimizando así a divulgación dos valores culturais, históricos, arqueolóxicos e arquitectónicos deste enclave. O que pretendemos facer será retirar eses sedimentos, incluso ese lixo que se foi acumulando nese foso para tamén recuperar un pouco unha visión máis fiel ao original do enclave, para que tamén as persoas que se achegan a este punto para conocer o castelo pois que poidan comprender mellor o elemento patrimonial e entender tamén mellor a súa localización. Dotar o elemento patrimonial dun novo acceso a través desta pasarela que antes comentaba, con a máis mínima incidencia sobre o elemento patrimonial, pero facilitando o acceso das persoas ao mismo pois, para poder, no marco de algunha visita guiada, no marco de algún evento, pois, poder achegarse pois, directamente aos restos para ollalos con máis detalle, non? O proxecto conta cun investimento duns 190.000 euros, que o Concello financiará parte con fondos propios e outra parte con aportacións doutras administracións, entre elas a Deputación da Coruña.